Continuamos na mañá de Radio Culleredo. Bueno, xa estamos casi no mediodía porque son as 12 da mañá e 58 minutos. Habitualmente a esta hora estamos a despedir o programa, pero temos unha visita moi especial con alumnado do Colexio Isaac Díaz Pardo do Burgo do Instituto Rego de Trave que participaron, pois hai, me parece que hai unha semana foi, non? No Digo Choeu, na finalísima do certame Digo Choeu, e hoxe nos veñen a contar a experiencia e aí o importante, e nunca mellor dito ese proverbio, ese refrán, o importante é participar. A min, personalmente, me parece, como dirían os nenos, unha pasada que puderan estar aí en ese evento, codeándose con outros concellos que tamén seguro que o traballaron moito e levando o galego a onde ten que estar, porque falábamos ao principio, nos decían algún dos profes, non sei se, como decía Antonio, que van a escutar a vostedes, un dos profes que ven do Colexio do Burgo, non sei se en perigo de extinción, pero hai que cuidar a este galego noso que nos define como pobo. Bueno, que tal a todos? Hoxe nos acompañan primeiro polos profes Mari Gómez e Antonio Pardo, que son profes do Colexio Isaac Díaz Pardo. Ven tamén Pablo Covas, representando o Instituto Rego de Trave. O escuitaban vostedes a semana pasada por outro tema do Colexio, o responsable do equipo de dinamización lingüística do Instituto, e veñen acompañados pois de Elena, de Uxía, de Abril, de Iker, de Joaquín, de Maica e de Iago. Me parece que non me deixei a ninguén. Que tal todos? Moi bo día. Podedes decir algo, Hola. Hola. Ai, que tímidos, que timidez hai aí, Bueno, quen non falou nunca pola radio? A ver. Eu nunca falei. Quen é eu? Maica? É Abril. E Abril tampouco falou nunca pola radio? Pola radio do colexio. Bueno, pola radio do... Sí, porque agora moitos coles ten de radio, non? Sí. E é o mismo a radio do cole que a radio de aquí? No. Por qué? Que cambia? É máis avanzada esta. Pero máis avanzada, non creas, Seguro que máis bella estos aparellos son máis bellos que os que tendes vos. Vas que impresiona un poquinho máis, non? Sí, porque a radio do noso colexio é como unha actividade, por decirlo así, só se transmite no colexio, no recreo, non é tan importante como esta. Bueno, non asusta tanto de dizer, eu me está coitando moita xente, non? Pois olvidadevos e mirade para o micrófono e pensade que estades falando con micrófono, porque se un pensa que despois do ao outro lado hai moita xente, o mellor se queda un pouco ao principio, sin palabras, pero vexo aquí xente que a mí me parece que non se corta, non? Temos aquí a Iago, que Iago decía, eu non sei se serei falar. Iago, que agora non me escoita porque tengo os auriculares, logo quero falar eu con Iago, Vale, despois falo con el. Temos, como decía, pois a varios profesores. Mari queríamos que falara, pero está sacando fotos e está evitando sair. Temos a Antonio que bueno, que agora está un poquinho colorado. Nos decía, o meu é Educación Física, eres o profe de Educación Física. Antonio, que tal? Moi bons días. Hola, bo día. Bueno, e a ti isto de vir á radio cos nenos, que? Pois é un reto máis, estou no pasando moi ben. Sí, estás pasando ben? Bueno, vos digo unha chapa antes explicándoos un poquinho, ensinándovos a radio, un poquinho rollo, que este que os botou o director da emisora, pero bueno, espero que vos gustara. Que te parecen estas iniciativas como levar os rapaces ao Digo Show? Chegaron porque traballaron moito, non? Sí, traballaron moito porque tiveron unha boa idea. Aí a profe Mari nunha xunta de evaluación dixo que estábamos fallando na pronunciación dos fonemas, como por exemplo xamón, bueno, o típico chiste de Sanchencho que decían chamón, e dixo, sin embargo, que ben pronuncian Shane, outfit, show, que ben pronuncian en inglés, por que nos costa tanto os nosos fonemas, como xamón, que decimos chamón. E aí lle presentamos a idea e facer pois unha comparativa de ensinar mediante esas expresións en inglés e ensinarnos para o galego. E o clavaron, que ven din Shakira e logo aprenderon a decir xamón. Bueno, a raíz deso foi a idea forza esa. Bueno, feito o certame o que premia este tipo de cousas, non? Pablo Covas, como decíamos, é o responsable de dinamización lingüística no Instituto Rego de Trave. Vos tamén imagino que irían por aí os tiros tamén.
Sí, a ver, a nosa idea foi un pouco distinta. Nos como pensábamos, bueno, como que nos gustaba ir un pouquiño á moda, e agora está tan de moda a inteligencia artificial, entón nos imos facer algo coa inteligencia artificial. Entón intentamos recrear a unha Rosalía virtual que empezou a recitar os seus poemas, e tirando un pouco do vocabulario deses poemas de Rosalía, collemos referentes para o noso instituto. Pois cando falaba de regatos, de regos, muiño, pois o muiño da Cea da Má. Entón, bueno, tivemos diferentes espazos de grabación, fomos o río, o rego de Trave, que dá identidade ao noso instituto. E, bueno, pois a idea foi un pouco relacionada con iso, vencellar a inteligencia artificial ou algo que impacte un pouco máis a nivel internacional, e traela ao noso centro, ir un pouco do internacional cara ao local. O máis local pois sería a linguaxe máis relacionada co instituto, co rego de Trave. Eu dicía ao principio, moi importante que chegara de salí, porque a parte aos nenos e as nenas sirve tamén para ver un pouco que se esforzaron, bueno, aínda que non ganen un premio, chegar á final. Canta xente había? Había un montón de proxectos. A ver, había, ¿no? Finalistas eran 12 institutos e coles, 6 coles e 6 institutos, e a ver, temos que dicir que Culleredo era o único concello que levaba 2 representantes, o sea, de toda Galicia, eran institutos, coles de toda Galicia, e nós tiñamos esos 2 representantes. Non obtivemos premio, pero o premio foi a experiencia. Ademais, algúns dos meus alumnos e alumnas que levei o programa eran a súa vez, pois, os profes do Díaz Pardo tamén lle deran clase, entón atopáronse aí con exprofeseus, compartimos un bus para chegar a Santiago. É dicir, a experiencia foi o máis enriquecedor. Despois o premio, se chega un premio, bueno, pois benvido sexa o premio, pero toda a experiencia desde o minuto cero que recibimos o correo electrónico de sodes finalistas ata a gala, eu creo que eso realmente foi o que mereceu a pena. Vamos a pasar os auriculares aos profes aos alumnos que aínda non o teñen, e logo vamos a ver, porque vamos a ver, non temos sitio para tanto. Entón, son moitos, bueno, non son tantos, que son 1, 2, 3, 4, 5, 6, pero, bueno, 7, que está Iker tamén. Iker, logo, vete ti, que non me escoite agora, vamos a ir achegándonos, e que todos... A ver, con quen empezamos? Quen quere falar? Maica, dice Abril que quere falar el, a ver, que nos queres contar? Como foi? Foi en realidade unha experiencia chula ou non? Pois depende, xa que cando fomos ao bus moi bonita, xa que nos encontramos pois con xente que non veíamos desde hace moito, e tamén ao chegar era como moi grande o lugar, e tamén ver todos os vídeos que eu só vi o de Sagrada Familia o noso, foi moi guai. Claro, porque vos pasarían todos os traballos, é dicir, vos igual que levastes vos material, todos os coles que ían levaban o seu traballo e expoñían ali. Imagino que se vería primeiro todo e logo virían os premios, non? Facíanche unha mini entrevista. Ajá. Bueno, e como foi a experiencia de chegar ali? Estades de acordo en que o bonito de participar, ou vos quedades coa gana de ter levado un premio? O bonito de participar. Sí? Chega con eso? Sí. Aquí hai un que di que non. A ver. Eu quedeime coa gana de ganar un premio. A ver. Xa, é verdade. A ver, Pablo. No, Pablo no. Joaquín, que lle cambiou o nome a Joaquín. Joaquín, por qué? Crees que podíades gañar un premio ou non? Sí, a ver, o vídeo, baixo a miña opinión, estuvo bastante... Foi moi bo, e ademais xe incita a falar mellor o galego, que é a nosa lingua. Pero falades mellor agora, como decía antes o profe, ou non? Sí, a nosa profe, como o Iago foi o protagonista do programa, a nosa profe díxolle moito a Iago que practicara o xeno do galego, porque non lle saía moi ben, agora xa lle sae bastante mellor. E en que fallaba, Iago? En que lle costaba? Cal era a palabra que máis lle costaba, Joaquín? Contanos, ahora que non nos escoita. Pois esa de xamón e Shakira, que decía máis xamón ou Shakira. Shakira quere un xamón. Que xamón quererá Shakira? A ver, Iago, como dices xamón ahora? Xamón. E antes como dicías? Eu que sei. E cando pedías un bocata de jamón pola calle ou en casa, como pedías? Te entendían ben? E te daban un bocata de xamón ou te daban un bocata de outra cousa?
É que en casa non falo en galego. Ah, non falas galego. E ti se ahora se lles vas falando galego en casa falan eles normalmente galego? Non, non? O mellor non. E se lles vas falando galego te contestarían en galego, ti que crees? A miña nai, a miña avoa e a miña tía, sí. O meu pai, como é de fora, non respóndeme, pero non tan ben. Non está tan feito, non? A falar galego. E a ti te parece isto ben de falar dous idiomas, o castelán e o galego? Sí, non teño problema. É que a mí me dixeron que tamén falabas inglés. Bueno. Non? Un pouco. Polo vídeo, ti. Sí. Ah, bueno. Bueno, que? A ver, contanos. Esas palabras sí, pero logo a ver como me sabe o examen. Eso é outra historia. Os exames os tendes aí encima xa, non? Sí. Enriba. E como van esos exames? A ver. Ben. Sí, ben, claro, que ides decir, se vos están escuitando papá e mamá, os exames van moi ben. Bueno, temos tamén alumnado, neste caso estamos falando cos nenos de Oisá Díaz Pardo. Sodes de que curso, sodes? Quinto de primaria. De quinto de primaria, é dicir, que tendes por aí 10, 11, 12 anos por aí, non? Sí. E logo temos os maiores que veñen do Instituto Rego de Trave. Hola. Neste caso Uxía, que, bueno, temos a Elena aí, que como non ten auricular, non escoita, pobre. Hola. Temos a Iker tamén, que está... A ver, deixalle un auricular tamén a Elena e outro a Iker para que nos falen tamén da súa experiencia. E vos como... Que proxecto... Bueno, eso que acaban de escoitar é un micro, Aí está. Hola. Hola. Que tal, Uxía? Que tal, Elena? Que tal, Iker? Hola. O vosso proxecto de que iba? A ver, vos non era de decir Xamón nin Shakira, non? Non, o noso era un pouco, pois, describir como o que era o noso entorno, o entorno do Burgo e a Cea Dama, xa que temos aí un muiño bastante histórico, polo que pasa a ría do Burgo, pois que fixemos como un guiño aos poemas de Rosalía, xa que mencionaba moito os regos e os muiños. E tamén facíamos como descripcións de todas esas cousas que di Rosalía nos seus poemas. Unha compañeira nosa que non está aquí hoxe, pero vestiuse de Rosalía e fixo como se fose Rosalía e como se fose a inteligencia artificial, e iso foi moi gracioso, a verdade. Elena, estás de acordo co que dixo Uxía ou non estás de acordo Sí, en nada? estou moi de acordo, porque a verdade que foi gracioso, porque claro, é disfrazarse diso. E logo tamén tivemos que ir ao Rego de Trave, e non ao instituto, senón ao Rego en sí, e ali gravamos as definicións de regueiro, rega e todo iso. E a experiencia foi chula, non? E vos falades galego normalmente? En clase. Na casa non. E iso por que credes que... Porque claro, por exemplo, hai outras comunidades, Cataluña, por exemplo, que se fala tanto deles, pero claro, ali falan catalán en todos os lugares. Por que credes que o galego non se fala tanto en Galicia como se poden falar outras linguas en outros lugares? Eu creo que porque estamos moi acostumados a falar en castelán, e ademais tamén en conta a familia, non? Porque se non toda a túa familia fala en galego, pois ao final estás como aprendendo máis castelán e non acostumaste a falar en galego. Sí, e tamén polos prexuizos que hai sobre o galego, que pois que non é unha lingua seria e todas esas cousas que pois se ha dicho durante os anos, que creo que tamén un centro na Gala e tamén fixo un vídeo sobre iso. E creo, de feito, creo que gañou. Sí. Pero iso, un pouco tamén iso, pero tamén, bueno, no meu caso tamén porque parte da miña familia non é nin de España, nin de Galicia, entón tamén esa parte tamén fai que eu tampouco poda falar en galego, aínda que a miña nai, que a que non é de aquí, fala perfectamente e eu comprende perfectamente. E no caso de que, por exemplo, en casa tamén falades galego, non? Sí. Sí, vos si falades galego. Sí. E non te custa tanto mellor o tema, non? De adaptarte ao galego. Non, a mí non, pero, o sea, ca xente da nosa idade sí, porque hai algúns que din que por que falamos este idioma e que din como que non o entenden, pero eu creo que é máis para fastidiar que sí que entenden. Home, porque o galego non entenderse por unha persoa, por exemplo, que fala en castelán, como que non, sí que o entende ben, non? Ao mellor me dicen euskera ou en catalán, é máis complicado, pero en galego penso que nos entende todo o mundo, non? Sí, eu creo que sí, sobre todo se son de aquí.
Bueno, vos credes que con estas iniciativas, con este tipo de programas, o que decían antes tanto Elena como Uxía, como se pode ir normalizando o uso do galego, credes que sí ou non? Crees que sirven? Sí, eu creo que sí. Ademais, xusto hai moi pouquiño, nos 3 días antes das letras galegas, fixemos no noso instituto un reto de 72 horas, que foi 72 horas falando en galego. E a mí pareceume moi divertido, a verdade, estar cos compañeiros en clase, aínda que non fose a clase de galego, estar falando en galego e tamén na miña casa máis habitual do que falamos. Foi bastante chulo, a verdade, o repetiría. Sí, o repetirías. Fostes capaces, Pablo, foron capaces de completar o reto, sí? A ver, claro, Pablo, di ahora, que me está dicindo porque non tengo os auriculares? Pablo, foron capaces de... Sí, por suposto, fostes capaces. Foi pode dicir que un auténtico éxito, boa parte do alumnado participou, pois do entorno, ainda teño que facer un pouco contas, pero alrededor de máis de 200 alumnos e alumnas pois comprometéronse a utilizar o galego durante eses 3 días. Había diferentes niveis de compromiso. Un compromiso baixo, pois falar somente durante o período lectivo, un compromiso medio, utilizalo tamén, ademais no instituto, na casa, e un compromiso alto, pois utilizalo en calquera ambiente ou contexto. Non creo que podemos facer unha valoración moi positiva do desafío. Eu creo que repetiremos para o ano que ven, e se outros institutos ou coles tamén se queren animar, tamén animarei o Díaz Pardo e outros coles adscritos a que pois poidamos compartir e convivir eses 3 días ou o que sexa en galego. Unha preguntiña, tiñades un contrato que me explicabas a semana pasada, alguén que non o cumpriu se levou unha multa ou que? Como era? A ver, era un contrato un pouco simbólico, non creamos tampouco unha policía lingüística que ia polas aulas a ver quen falaba, quen non falaba. Xa contabas a semana pasada, sí. Pero era algo, pois que... Esa honrilla personal, non? Claro, eu se asino algo, se asino un compromiso no que eu pois dou o meu consentimento para utilizar a lingua durante eses días, pois xa ese propio contrato pois deberíame obrigar un pouco a cumprilo e ser responsable e leválo á práctica. Bueno, aquí se vos dades conta, presentei un montón de xente, pero houve só unha persona que non falou ata agora. Imos falar, me está mirando mal Mari Gómez, que, un pouco impulsora de ir ao Digo Choeu por parte do Cole do Burgo. Que tal, María? Chega o micro, que tal? Moi bo día. Hola. A ver que te escoitamos agora. Non me mires mal, Mari, como foi? Por qué? Que sentiches no momento? Isto hai que facer algo, por qué? Nós xa participáramos noutras ocasións, pero gustoume ver como Antonio recolleu aí no aire esa idea que quedou na xunta esa de avaliación, porque detectamos aí unha necesidade de que tiñamos xa moito alumnado que confundía estos fonemas, sobre todo che e xe. Rexistrou esa necesidade que plantexei na xunta. Para mí foi moi satisfactorio ver como todo cobraba forma, como volvemos a recuperar isto de plantexar ir ao concurso do Digo Choeu. Despois foi maravilloso ver como os nenos se involucraron moitísimo, porque fixemos casting para ver quen quería, participaron moitísimos nenos. A ilusión que houve alrededor do programa foi o máis máxico, quizáis. O sea que mereceu a pena. Sí, moitísimo. E non me digas que non nos ias contar todo isto en directo na radio. É que a min gustame eso do quinto plano. O sexto, non? Que tal digo eu, Xamón? Perfecto. Sí, aprobado. Sí me gusta. Gracias, Mari. Bueno, gracias a Mari, gracias a Antonio, gracias a Pablo, e gracias moi especiais a Iago, que nos ensinou que fala moitos idiomas, a Maica, a Abril, a Joaquín, a Iker, a Uxía e a Elena. A Pablo tamén o mencionei, pois a Pablo tamén. A todos. Noraboa a vos e os que vos acompañaron, porque non fostes só vos, dos dous centros. Eu estou moi orgulloso de que do que fixestes e de que viñerades tamén a Radio Culleredo, que contarades con nós para poder falar desta experiencia. Quero que vos despidades lóxicamente dicindo o lema do certame ao que fustes. A ver, non que vos vou pedir que digades Xamón, vos vou pedir que digades ese Digo Choeu, a la de unha, a de dúas e a de tres. Digo Choeu! Moitas grazas, noraboa.